E por que dices tú que o don Juan trataba ben os da cova vos quería? Carallo, é o que lle facía o traballo. Bueno, eu pregunto. E onde estaba o churrasco toda esa finca, toda levaba toda a cova. Cada un seu cacho, non lle daba toda un. Como fixo na Barxa cando vendeu. A cada veciño vendeu o seu cacho. Don Juan tiña moita inteligencia, eu queríame moito, eu pasei del moito rato. Tu acordaste vendil? Eu? Sí. Cantas cestiñas dúas lle levei desas coloradas. E chamaba a Juana: Juana, mira que non está o gino da cova. A suba como que tiñamos no Palomar. Eu acordo a máis do teu jefe, o que é a... Sí, a Celia. No delantal traía o pan as palomas e ao Palomar. Viña agarrado pola camiseira do couso con unha faltriqueira no delantal. E no delantal lle traía as palomas. Era unha cesta que tiñan. Había unha cesta desas de agarrar pola mão. E tamén sí. E logo como empezou a túa relación ou ese trato teu co porque meu irmão traballou cando a fábrica traballaba en mantequilla sola. Meu irmão era o que traballaba a fábrica, o Julio, que estaba moi forte. O Julio. Sí. E eu, a miña mãe queríamos, o don Juan sempre quiso moita a cova, pediríalle traballo para mí e deu, ganábamos un peso diario. Arriba... Sí, Garxeriz, sí, un peso era o que nos pagaba. E que recordos tes tú da época da fábrica da mantequilla tú ali traballando? Eu acordo a traballar o leite, a fábrica en plena produción. En que anos máis ou menos? Anos 40 e pico? 44, 48, 50 e algo, sí. Sí, pero eu acordo eu estando solteiro, foi cando traballei ali. Sí, polo 48, 49 sería. Andaba o cativo, o pedito da Barxa, é o que máis acordo co camión. E onde o rato de Xabarizo, José, que está en Madrid. Buscando na leite. Na leite por a Paxa, das Tasqueirón e a montaña. Porque eu botaba 2 ou 3 viaxes con camión que tiñan. E todos os días chegaba logo un camión ou varios camións co leite. E onde descargaban? Diante mesmo a porta aquela que vai onde se facían os queixos. Onde está a fábrica propia, ten unha porta cara aquí, e aquela porta é por onde entraba o leite. E desde ali marchaba o suero Paco Chiquera. Tu recordas que ali nesa casa onde estaba a fábrica lle chamaban a Torre? Pois eu non miro... Non te das conta, non? Sempre chamamos a fábrica. A fábrica, sí. Xa. E o suero Paco Chiquera. E ali había maquinaria... Sí. Había unhas cubas grandísimas, como maceiras, moi grandes de zinc, e ali, acórdome que andaban cunhas, parecían unhas vitrolas, cortando con uns alambres que levaban unhas madeiras, remexendo e cortando, remexendo, e veña, amasábase leite tamén, na parte de atrás, na parte pequena, que ten cara a porta que lle chaman a porta do Piñeiro. Do Piñeiro, cara ali, amasábase o leite, naquele cacho pequeno. E dali o que salía era mantequilla? Sí. Tu non recordas haber feito queixo? Sí, os queixos, carallo, canto roubaron. Como canto roubaron? Había, onde se facían os queixos, estaba en frente da porta que te estou nombrando. Aquele cacho que frente á aira principal. E por riba había unha ventana que daba cara a capilla. Indai. E ali os que xiñan a maña, isto é Germán da Cova, cando fixe a casa en Esqueirón, sabe Dios os queixos que le tirou por aquela ventana. E auto esperando por fora. Para darlle de comer á xente, sí. Levaban a casca toda do color da naranxa, encarnada, así. A casca toda era encarnada. Pero máis que nada era mantequilla, ou? Máis que nada era queixos. Mantequilla foi desde que botou o Leonés para Madrid. O don Juan foi moi listo. Dixo, vou morrer a quedarme aquí, que había un socio de mantequería Leonesas de Madrid, que xa estuve nelas en Madrid, alá na Vía do Sur. Alá no sur entrou un vagón ali a esa fábrica. A mantequería leonesa entraba un vagón por unha vía de ferrocarril. E acordaste como se chamaba o leonés? Non sería Marcelino? Meu irmão sabio ben, pero non me acordo. Non te acordas? Non. E canta xente ti te das conta que estuverades traballando ali na fábrica? Pois na fábrica traballaba a Lisa de Pousadoiro, a Gloria de Pousadoiro, o Germán da Cova, que eran os outros dous. Eles devia haber de 5 a 6, eran os camiños. 5 a 6. Más que acorda a Gloria e a... Bueno, acordaraste do
do contable ou dun tal Vázquez de O Chantada. Virgilio. O Virgilio. Sí, bon peixe. Dices que era un bon peixe. Sí. E por que dices que era un bon peixe? Me cago en eso, era un ladrón. Sen vergüenza. E a mí non me comeu 100 días por cada laira, foi boa. Porque ali pasaba a contabilidade cada fin de ano. E eu, por non ir, Ao cabo do ano, cando o facías... último día do ano, ali había que ir cobrar todos o que tiña. E eu non fui. E a outra tirou os papeles ao carallo, e gracias que coincidiron ben as cousas, e dixo o Virgilio, mira no almanaque a ver se pau algún día que sea domingo. Mira ser hijo de puta. E eu, grazas a Dios, sempre fui moi legal. Eu levaba o meu legal, e pagou-mo. Dixo que non che se volva a correr, que isto estou non quitando a hora do ano que empezamos. Co que pasou xa se pasou todo. Pero, Higinio, pero el viríate que estabas traballando ali. Home, claro que sabía, pero eles pensaron que xa me pagaran. Ah. Porque daquelas, nin papeles, nin nada, nin a Virgen. Ibas ali a Adelaida á oficina e pagaba xa fuera. Quen che pagaba era Adelaida. Sí. Adelaida era a muller do Pedro. Sí, Adelaida era a que levaba a contabilidade dos días. Dos días. E quen pagaba era o animal. O Virgilio. Sí, sí. Sí, E da cor da pistola naquela mesa da fábrica, unha pistola moi buena. E virlou no Santa Mariña e fixo ben. Regalou a un de Mourelos, que era moi amigo dil, unha pistola máis bonita. Sempre estive no caixón da mesa, daquela mesa que hai en riba. Sempre estive a pistola ali daquele caixón. Pero estaba a vista logo a pistola. No, dentro do caixón, Dentro do abrías o caixón e estaba ali. E estaba ali Pero nunca lle metida. tocou nadie. Sí. Nadie. Non. E eu acordo tantas cousas. Eu acordo ir que as xugadas desde Rendal traballar onde está o hospital de Monforte botar cebada e trigo. Que as xugadas desde aquí, desde Rendal. Porque Estillón é por Moreda, por aí abaixo, hasta chegar ali. E había unha casopa, ao entrar á esquerda onde están os transformadores de luz, ali había unha casopa de barrio, ali metían surbois. O mellor levábase 2 xugadas, e íbamos 4 homes ou 3 homes a patas con guiles hasta ali. Pero logo, Higinio, tú en Arxeriz, aparte de traballar na fábrica, tamén facías traballos agrícolas. Eu sempre traballei fora da fábrica. Fora da fábrica. Sempre fora da fábrica, sí. E íbamos comer a María das Areas, ao campo San Antonio, e ali dormías e comías. En cuanto arabas e preparabas para botar o fruto. Foi cando se iba a traballar abaixo. Sí. Sí. Os bois de Rendal a patas, e nós tamén. Tiñan varias parellas de bois ou era unha Sí, sola? había por lo menos unhas 6 ou 7 parexas de bois, había os ben. Sí. Había Pero- para o traballo. para o Que depois traballo. había os outros toros, había os becerros de vaca e había de esta. Pero bueno, don Juan vivía en Lama Quebrada, non? Sempre viviu. Sempre. Fui moitas veces con il desde Xeriz a Lama Crevada, porque nunha ocasión il e o Vilariño tiveron unha agarrada moi grande que se